Anfitrión e favorito, así se presentaba a selección galega de afeccionados composta por xogadores da terceira división no torneo das rexións da UEFA. Euskadi e Murcia foron os dous primeiros atrancos no camiño. Ourense e Barbadas acolleron a competición cun único obxectivo, ser primeiro e chegar ás semifinais. Carlos Balleste e o seu equipo pasaron por apuros no partido inaugural, xogado diante da selección de Euskadi. Un empate sen goles no medio do diluvio, nun terreo de xogo asulagado que imposibilitou a práctica do fútbol. Na primeira metade as mellores ocasións foron para Euskadi e na segunda para Galicia. Os penaltis deixaron outra secuela para o combinado galego. Euskadi estivo máis acertada e no caso de empate final quedarían por diante da Irmandiña. Na segunda xornada Euskadi derrotou por 2 goles a 1 a Murcia. Un resultado axustado, pero que obrigaba a selección galega. Tiña que gañar e por 2 goles de diferenza no derradeiro partido. E sobraronlle 2, porque Galicia derrotou por 4-0 a Murcia. Foi un partido brillante, resolto na primeira metade con 3 goles, todos eles de fermosa factura. O primeiro marcado por Anxo, o xogador do Vilalbés. O segundo anotado polo dianteiro do Ordes, Diego Otero. E o terceiro conseguido polo interior do Coruxo, David Pérez. Pero para ver o máis fermoso do torneo e un dos golazos da tempada, houbo que agardar a segunda metade. Antes, lesión do central do Coruxo, David Campos. E este o golazo de Javi Álvarez, unha chilena que puxo colofón o éxito do combinado da terceira división.